Ola chicos, un día menos. Hoxe costounos levantar un poquinho máis, xa que onte, despois do día de pola mañán, ainda salimos pola noite de festa, os amigos. E nada, levantámonos igual, pesámonos, 78 chegamos, o sea que seguimos baixando, moi ben. Comemos o meu superbolche, que non pode faltar. Nada, collín a Matilda e víamos dar un pasiño. Estaba pensando nunha pregunta que me fan moi a menudo, que é que tal levaba a preparación. Estuve 5 meses en volumen, comendo moi ben, que a mí encántame. E agora que levamos casi 2 meses en definición, pois estamos levando moi ben, variando moita comida para non entrar na mesma comida e aburrirnos, xa que no último mes sí que vai ser algo máis duro. Está claro que nestes casi 2 meses tuve algún baixón, pero gracias a miña parexa, que teño que dar as gracias, está me axudando moitísimo, e por iso, por demás cousas, a amo tanto. Así que seguimos así, e nada, un saludo.